A pequena praia de Canelas, en Vilagarcía, está prácticamente cuberta por algas. O problema, segundo indican os veciños, vén da reforma realizada na contorna do Areal. A ampliación da rampla impide o acceso ao trator que a limpaba. O novo diseño impide que as máquinas limpiadoras do Arenal podan ter acceso a facer a limpieza, non? Aí tendes como está actualmente o Areal, coas algas que están depositadas polas pleamares e que co exceso de calor e tal, pues, producen putrefacción e, bueno, eso acarrea aos veciños de aquí ao redor, bueno, pues, tema de insectos e de malos olores, non? A acumulación de algas e o cheiro provoca que a praia estea menos concorrida que noutros anos. Sobre todo isto é unha playa onde suelen acudir nenos cos seus pais, nenos menores de idade, e, bueno, estes días, por exemplo, prácticamente a playa estaba sin ocupación, non? Quer dicir que o estado insalubre que presenta xa o di por si solo, non? Dende a Asociación de Veciños de Sobradelo xa tiveron 6 xuntanzas co Concello para trasladarlle as súas demandas. Na reunión mantida estes días, segundo explican, o goberno local propón como solución ampliar a rampla para que baixe o tractor, unha medida que non convence os veciños. Eso vai a ter algúns problemas de viabilidade, no canto na seguridade do propio traballador que vai nesa maquinaria, como tamén vai a ter no tema de poder ter acceso por culpa das balaustradas. Como ves, a balaustrada está moi xusta pegado aos límites da propia rampla, co cual maniobrar aí coas balderas da propia maquinaria non vai a ser operativamente fácil. Esta non é a única reclamación dos veciños de Sobradelo. A seguridade viaria da Rúa Meixeira é unha das cuestións que máis lles preocupa. Que aquelo é un descontrol, non hai beirarrúas, non hai indicadores, non hai señales, non hai alguén que regule o tráfico nesa zona e que xa ten dado máis que un susto aos veciños da zona. Dende a asociación indican que a falta de seguridade viaria nesa zona pon en perigo aos escolares do Instituto Armando Cotarelo. A agrupación agardará as actuacións do Concello. En caso de que non se acometa ningunha mellora, comezarán a mobilizarse.